Sempre. Mira, é o título dun tema, ademais, alegre, bailable. Queres seguir facéndonos bailar? Pues es que me siento tan cómodo con este tipo de música, con viendo al público reaccionar de esa forma, que siempre he tenido esa espinita de que el público, solo los más cercanos, me conocen como baladista, pero es verdad que en un escenario disfruto mucho con los temas bailables. Tiene un escenario, estás divinamente, ¿no, Raúl? Divinamente, yo siempre lo intento, y además en Galicia, a ver, no andamos puntadas en fío, porque divinamente, último single de Raúl que escoitaremos hoxe, neste super bamboleo, venimos a deixar que recuperes folgos después de bailar tanto. Poquito, un poquito de descanso. E nos imos buscar a Fran Cañotas para xogar o Mentireiro Verdadeiro. Es mentireiro, es verdadeiro. Hoy no inventa ser a boa, se colara. Fea pitadas, camaleón. Tanta alegría, non me toca o corazón. ¡Super Marte! Fran, esta é outra prova histórica. Bueno, esto, de verdad, faixe ilusión, o que a mí faime. Faixe moita ilusión todo o que está pasando hoxe aquí. Estou moi emocionado. Creo que o Mentireiro Verdadeiro é historia da televisión, sí, de Galicia, sen dúbida. Pasou, ademais, moitísima xente maravillosa por eses atriz. Por esa prova tan mítica, porque ademais é unha das provas máis míticas do Supermartes. Oxe, temos os capitáns agora nesta, non? Sí, aquí, mira. Agora sí, mira. Atrevestes vos. As catro aquí, agora, a esta sí, non? A das prendas non, claro. Claro, sí, moi listas as catro. Pois a ver que tal se nos dá. O que teño ali é unha mesa vacía. Teño a Tilano, que nos vai axudar tamén. Grazas a Tilano nesta prova, pero faltanos os protagonistas. Faltan a xente máis importante, Lucía. E ademais, hoxe temos convidados de auténtico luxo para este momento, porque eles foron protagonistas do Supermartes. Non sei, eu non ligo guión. Pois xa xo digo, recibimos con moitísimo cariño a David Amor e a Marcos Pereiro. Adiante. Marcos, canto vos queren, Sí. Sodes historia do Supermartes, ademais, é un luxo ter vos aquí. Somos que facemos os bocadillos, basicamente. E eu historia porque eu, na máis empezar no Supermartes, aos 6 programas rematou, así que... Bravo. Gracias. Deixaches pegar. Foi o que acabou. A ver, e aí, ese oco que temos aí no medio, claro, isto non pode ser. Este... Escoita, Lucía, non, isto xa, a ver, o que non pode ser é que intentemos montar unha prova mítica do Supermartes, xa nos falte. Hai que amañalo. Os de Arzúa sempre tedes solución, non? Ai, non. Vas ti? Non. Si? Veña. Un aplauso para Fran Cañotas, que vai de Mentireiro. Estás deseando, estás deseando. Si. Estás deseando. Agora sí, xa temos completa mesa dos mentireiros, unha mesa moi ben armada. Todo listo por aí? Mentireiros verdadeiros. Mentireiros verdadeiros. Algún verdadeiro hai por aí. Capitáns, como estades? Recordamos que temos por unha banda a Tamara da Comisión de Festas de Árbol, de Vilalba, a Iria da Comisión de Festas de Oroso, da Cañiza, a Seila da Comisión de Festas de Santa Eufemia, de Arteixo, e a Mari da Comisión de Festas de Lores, de Meaño. E por se hai alguén un pouco perdido, recordamos como vai esta proba emblemática do Supermartes. Estes tres mentireiros verdadeiros vanos facer unha explicación de tres obxetos que nos vai presentar a Tilano. Cada un dará unha versión pois un tanto libre e diversa de para que serve o obxeto en cuestión. A vosa misión é adivinar cal deles é o que non mente, o que di a verdade. E atención, porque por cada acerto imos vos dar 5 puntos que se sumarán para ver quen pasa a final da grileira. E tamén temos premio, tamén temos premio exclusivo do Mentireiro Verdadeiro, que será un maravilloso premio de Luis Feijó Xoias, unha cadea de ouro con colgante de diamante. Seguimos recordando aquel maravilloso Supermartes. Estades todos listos? Pois empezamos o xogo. A Tilano, por favor, primeiro xeto. Ahí está. David Amor, vai ser ti o primeiro mentireiro verdadeiro. Capitanas, quedade con esta cariña. Vos pensáis que esta cariña vos mentiría? Non creo. E vou dicir a verdade para empezar. Isto era unha cousa que utilizaban os doutores nos anos 60, diredes vos. Pa que?
para esterilizar o instrumental médico, porque houve unha época que nin se levaban as mans os doutores, pero despois, e nos anos 60, e esta cariña. Aquí, aquí non cabe mentira, eu xa vos lo digo. Ora vos, enredado que queirades. Ah, non máis. Esa explicación... É que cando un vai a verdade por diante, non hai que darlle máis voltas. Vale, tócame a min, podo falar eu. Podo falar eu. E debes, podes e debes. Está bastante, non sei, pero... Bueno. A ver, David... A ver, isto ten vos pinta de esterilizador de cousas. En serio. A ver, é moi evidente, capitás das comisións, que isto é, e os de Vilalba teñen que saber, isto é para curar os queixos. Sí, non é broma. Xa estaba tú, xa estaba tú levando todo para fora. Bueno, esto, deixademe falar, por favor. Dígame, sí. Isto é para curar os queixos, que pasa que aí non se usa. Porque eu sei que en Vilalba, por exemplo, utilizan o de madeira, utilizábase para curar o queixo San Simón, pero ti metes aquí dentro o queixo, deixelo curar segundo os días que queiras que cure, cerras ou abres e aguantas na neveira. Bueno. Claro, e os buratos estos son para facer os buratos. Para que salga o suero. Para que salga o suero, para que pensas que é? Tranquilidade, tranquilidade. Por favor, por favor. Como isto non se usa en Galicia, pensas que non, pero isto é de fora. Bueno, entendo que vos sí que sabedes pa qué, eles dous mentiron claramente porque isto, eles non saben pa qué, porque isto é unha caixa, un recipiente que ben se ve aquí, ten así pa poder pechar e pa abrirte, está aquí, bueno, esta parte aquí, todo isto. Bueno, todo isto e cos buratiños aquí, isto é unha caixa que empregan os entomólogos. Os entomólogos que, como todo o mundo sabe, eles non son os que, mirade no libro, son os que estudian os insectos, os bichos, pasa todo isto, e é para transportálos, e aquí, por estes buratos, que se pode ir ajustando aquí, que era o que vos ensinaba, dependendo se é un bicho moi grande ou moi pequeno, para que non poida escapar e poida respirar, porque os bichos respiran. Hai que respetalos, claro que sí, Marcos Pereiro. Aí está, aí están esas tres explicacións máis ou menos verosímiles. A ver, vou na recordar porque eu creo que xa tedes as cariñas vosas eran un poema, eh? David Zamor dixo que iso era un esterilizador de material médico dos anos 60. Fran Cañotas, por suposto, falou do queixo, como vo Arzuán, para curar o queixo. Marcos Pereiro di que non, que isto é unha ferramenta de entomólogo para estudar os insectos. Tamara, é a primeira, quen pensas que di a verdade? Tamara, és de Vilalba, Tamara. Non me líes. Tamara, eu non tedes queixo de Arzúa, tedes queixo de San Simón, pero quero vos ben. Así que, por favor, céntrate. Non te deixes levar, Tamara. Que che di o instinto, quen di a verdade? Teño dudas, pero... Veña, vou dicir a Fran. A Fran, sí? Uy, uy, veo que parece fácil que... esta, Mara, falouche un pouco. Influiu, Tamara pensa que Fran, de momento, non sei, Iria, como ves ti? Quen di a verdade? Complicado, pero eu vou me quedar con Marcos. Bueno. Con Marcos? Bueno. O dos bichinhos? No, solo porque dixo entomólogo, porque dixo entomólogo, porque dixo entomólogo. Porque... A ver, quedoulle elevado o tema, claro. Quedoulle culto. Iria, non hai comodín do público, tranquila. Sheila, quen pensas que é? O que di a verdade? O que acertou? Vou decir David. Moi convencida non estás. Non. Pero... Que, porque son o maior de todos, non? O máis guapo. O máis guapo. Ai, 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 Sheila, que imos empezar aquí unha lea. A ver, de momento temos versións para todos os gustos. Hai puntos para todos os mentireiros. Mari, quen pensas que é? Eu, David. David Zamor tamén? Pois Mari e Sheila pensan que David Zamor, Tamara e Iria discrepan. Por favor, resolvédenos, quen dixo a verdade con este obxeto metálico? A ver, hai que ver que Sheila, aparte de meter moi bo gusto, ten moi bo criterio, porque efectivamente isto era un aparato os médicos nos anos 60 para esterilizar o material médico. Pois foi David Zamor, o noso primeiro verdadeiro da noite. Eu xa dixe, aquí non é mentira. Con esa cariña que di el. 5 puntos que soben o marcador de Arteixo e de Lores, Sheila e Mari, moi ben, acertastes. Pero tranquilidade, tranquilidade, Iria e Tamara, que temos máis obxetos misteriosos. Verdade que sí, Atilano, imos co segundo. A ver que nos amosas. Que tes aí agochado? Ui, é máis pequeniño este. Que será, será?
A ver, ¿qué inventas después de la cara? A ver, a ver. Hombre, eu te digo que os lo digo a verdad. Y esto está relacionado con un medio que no es televisión, pero es radio. Una radionovelas, cuando se pone... Sí, mira entomólogo, mira que morrió entomólogo. Bueno, da igual. Entonces, para hacer los distintos, no sé si sabíades que se hacían a radionovelas en directo, entonces, para hacer los distintos efectos, de, pues, por ejemplo, una puerta que pecha, o, aquí podían ser unas láminas y hacía distintos sonidos, ¿no? Desde un caballo de... Pero bueno, había que ponerle para que fijara otro sonido, mira, ahí sale batilando, y así. Facían, era como hacían los efectos antiguamente en las radionovelas. ¡Qué bonito! Radionovelas. A ver, cañotas, ¿qué versión de estilo? Para hacer queixo. Para prensar lo queixo, quizás. Para ponerle sellos de queixo. Para darle a forma a queixo. O queixo, que... Yo de tetilla y un de tetilla, pero es de otra manera. Lede un poco, os dos, lede un poco, os dos, porque esto, atención, señoras y señores, capitás, esto fainos viaxar ata a República Dominicana. ¡Guau! Por qué? Porque, mira, hai unha rapaza aí da República Dominicana e podería confirmalo, pero non lle vou preguntar porque este é o mentireiro verdadeiro. Pero podería confirmalo. Isto serve para machacar o cacao. O froito do cacao collen na República Dominicana e con isto, tradicionalmente, facían así, poñanlle aquí... Poñenlle aquí un aparatiño, facían así, machacaban... E o leite poñeno aí tamén debaixo. Machacaban, que pasa que non me deixen falar porque saben que teño a verdade absoluta na miña mente. Isto que temos aquí, señoras e señores, na República Dominicana, utilízano para machacar e facer o cacao. Sí. Oye, que se está enfadando. E agora, se non o credes, ahora, se non o credes, botadlle o guapo. ¡Hola, Botadio! ¡Ay, Marcos! ¡Qué envidio! Estás enfadando, cañotas, soy aquí, esto que vedes ten un certo peso, é un utensilio de escritorio. Ahora empregase moito menos porque xa non se mandan cartas, pero aquí podíaselle poñer, mandase bueno, menos. A mí tráfico mandame un autor. Pero antes, as cartas importantes, para identificar de quen era, poñíaselle un sello, usabas un sello con lacre, que era unha cera, un tipo de cera que tal, e aquí poñíase o sello e espatarrabase aí, e sacábase, e pomba, outra. E había que mandar varias, pomba, mandaba aí, ras. Si eras papa, si eras un nobre ou si eras algo importante sí. Como o de tráfico de 1900. Pois aí están estas explicacións. A min convéncenme todas, é o malo, non? Sheila, estás ben? Sheila está aí como vendo a tele, non? Veña, vou vos lembrar cales eran estas versións porque eles van enleando e xa non sabemos. David Amor dixo que isto era unha máquina de facer efectos na radio, ese fermosísimo oficio. Fran Cañotas dixo moi seriamente que iso era para moer cacao na República Dominicana. No, machacar. Para machacar o cacao. A mellor era para batilo. E Marcos Pereiro di que isto é para lacrar cartas, como se facía antigamente, ainda se segue facendo en algún caso. Tamara, como estás? Está perdidísima, Tamara. Eu creo que vou ir ao tate ti, suerte para ti. Non é mal sistema, ás veces. Que che di o corazón? Quen di a verdade? Ahora vou dicir Marcos. Sí? Pois o corazón mintiche. O corazón hai que escoitalo sempre, Tamara. É boa cosa, xa din os cardiólogos. Non sona malo. Iria, para onde te leva ti o corazón ou a intuición? Creo que esta vez voy a confiar en Marcos. Anda. Vos sumando puntos. Marcos está sendo convincente. Non sei Sheila que está aí cunha cara de non confiar en ninguén. Non hai dos sin tres. Marcos tamén. Guau! Mari! Marcos tamén. As catro! Estades seguras? Ou punto para todas ou punto para ninguén? Foi o máis convincente. Marcos, dixeches ti a verdade? Eu dixen o que dixen. Quen foi o verdadeiro? O verdadeiro, evidentemente, non fun eu. Fun eu! Pero a ver... Non sumastes nada, claro, todos apostando polo mesmo mentireiro verdadeiro e pasa o que pasa. Quedou a cero este obxecto, pero... Oi, Mari, non te me veñas abaixo, que se me está fundindo Mari de Lores. Non pode ser. Queda un, tranquilo. Tes un atilano por aí, sí? Toma, atilano. Ui, que tes aí? Ala, este ten cable. Moitas grazas, atilano. E a ver, David Amor,
¿Qué nos Atención, conta? Atención, es la primera vez que viene a vida. Atención. Colleino con cuidadillo con agarimo. La primera vez no, porque esto, a gente que somos malos en la cocina, como en mi caso, que a veces preparo una ensalada, queimaseme, pues entonces... Esto es un salvavidas. Esto es un salvavidas. Esto es muy... Bueno, explicarlo, pero es una tontería. Esto sacas aquí para cocer ovos. Sacas esto, pones los ovos, enchufas... Y pilles una enchenta, entiendo. Bueno, porque hay que... Son dos ovos al día nada más. Tres para guardar una ensaladilla. Y enchufas mejor, porque si no enchufas tarda mucho más. Claro, no, funciona no, peor, ¿no? Y nada, sí, es que tan sinxelo, es que xa, vas a decir algo, ya paramos. No, sí, por favor. Yo entiendo que ti no vas a ver para qué, pero... A ver, Frank, en temas de cocina, tengo mucho que decir también. Yo sí que sé. Vas a hacer queixos pequeños. Evidentemente. Evidentemente, un divulgador gastronómico como a mí, un divulgador gastronómico como a mí, en la vida diría que esto es para cocer ovos. En la vida. Século XXI, século XXI, enchufamos. No me mires así, Tamara, atende. Século XXI, enchufamos. Hay gente que colecciona... ¿Sabéis lo que es numimástica? ¿O qué? No, será numimástica. Será lo tío. Numimástica. Numismática. Numismática. Si no sabes lo que es. Numismática. A ver, no me coñades nervioso, ¿eh? ¿Verdad? Numismática. Numismática. Bueno, ya está. Numismática. Numismática. Es la compañera de entomología, digamos. Numismática, numismática, exactamente. Bueno, pues esto sirve para limpar las moedas. Cuando una moeda está muy sucia, esto es enchilo de bicarbonato, creo que se llevó sí, mezclado con agua. Palanca. No, bicarbonato con agua. Palanca pasta, bueno, ¿no? Pero vamos palanca, a ver, nunca vos salieron, nunca vos salieron los vídeos ni en Instagram ni en Facebook de cómo limpan la sociedad los anéis y todo eso. Sí, no seguro que Instagram. Sí. Pues que a numismática... Paso a mero, metes a moeda, enchufas e... e sale limpo. Eu son de Facebook, Frank, eu son mayor. Hasta aí, a explicación de cañotas. Marcos, que? Bueno, queda claro... A ver, quién inventa Marcos, va. Queda claro que os compañeros, por chamarlles algo, non saben do que están falando, porque eles, creo, polo que eu saiba, non tedes nenos pequenos. Por lo que os haiba, non ustedes, e isto é un aparato que isto moita xente sabe, para xente que ten problemas bueno, respiratorios, bronquiolite, cousiñas así, ponselle aquí, vou dicir, as típicas gotas de eucalipto para tal, podense usar outro tipo de aceites esenciais, isto coa unha temperatura, e fai un pequeniño vapor e sale por aquí, por estes buraticos, e humidifica o ambiente. Ven sendo un humidificador, pero a pequena escala para mellorar o ambiente e que respire mellor este. En Galicia fai moita falta. Moita falta. Vamos, se encontrou. Sí, pero hai máis sitios que Galicia. Hai máis sitios. No. Hai máis sitios. Por eso non é un mellor. Hai máis comidas que queixo. Quedoulle serio. A ver, recapitulamos porque tedes as miñas capitás feitas... Lucía sabe. Que non saben importantes xa está o aire. Están ata falando entre elas, que isto xa é moito. Están intentando... A ver que pasa. Repasamos. David Amor dixo que isto era para cocer ovos, un par de ovos, aí rapidamente. Fran Cañotas... Numismática. Dixo perfectísimamente que é un aparello de numismática, así de ben o dixo. E, sin embargo, Marcos Pereiro di que é para humidificar o aire... Para ablandar os moquiños que teñen... Isto, para abrir as vías respiratorias. Que pensades vos, capitás, Tamara? Algo hai que dicir, non? Pois... Podrían ser todas, verdad, Tamara? Ou ninguna. Todas, no, pero... Veña, vou decir Marcos. Estás moito con Marcos, ti, eh? A Marcos ten pinta aí de serio, así de... Non? De formal, últimamente. A ver, Iria. Quédome con Marcos tamén. Estás triunfando, xe. Podes decir as catro con Marcos outra vez. Sheila. Sheila que está moi concentrada. Vou a decir Marcos tamén. Pero que vos pasa? Claro, como vos saiu tamén anterior, verdade? E seguides apostando. Mari, non te baixes do carro, tío, agora. Mari, eu vou dicir Fran. Estás un pouco presionada. Acabate de presionar un pouco, non? Non, a ver. David, nesta non tes bota, eh? David Amor non convenceu con este aparello dos ovos. Tres din que é Marcos, Mari pola contra di que non, que é Fran.
Sácadenos de dúbidas. No, eu levo dúas voltas que non me vota ningún, xa. E bueno, e é unha pena, porque... Sen rencor, non? Efectivamente, este é un aparato para cocer ovos. Sí, sí. Ahora, tío, ahora. David, amor, era o verdadeiro. Mira o que dixo ao principio, esta cariña... Verdade. Aquí o que quedou claro é quen é o mellor actor dos tres. No, que non, que non é mentiroso. Pois, efectivamente, é un aparato para cocer ovos que se poñen aquí, aquí ponse agua aquí debaixo, canta e cocen os ovos. Estupendamente, sen manchar nada. Ai, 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 segunda volta a ceros. Os únicos puntiños que soben o marcador son eses que estaban aí atrás, eses 5-5 para Arteixo e para Lores. Cocal, temos que desempatar. Ai, Dios mío, Xeila! Esperade que acaba de levar un disgusto, Xeila. Que pasa? Que desempate. Que pasa? Cago en el... Tranquilidade. A Xeila parece que lle dixen que tiña que quitar todas as prendas que lle quedaban. Así de... No, tranquilidade. A ver, a ver. Temos que desempatar. María e Xeila, porque só unha comisión pode levar este premio que temos nesta prova, pero ímolo facer con fotos. Tranquilidade. Con fotos de famosos da televisión de Galicia, de fotos dos medios galegos, en xeral. Xente moi coñecida. Nos imos vos amosar aí no, na pantalla unha foto de alguén que coñecedes seguro. A que primeiro adivine quen é ese persoeiro, presionamos con cariño o marcador e dicidesme quen pensades que se acertades o premio é para vos, para a vosa comisión. Se fallamos, non hai rebote, cambiamos de foto e empezamos de novo. Está claro? Pois vemos esa primeira foto. Mari. Ana Quiro. Pois xa está. Ana Quiro, a grandísima Ana Quiro. Unha das cantantes que levou Galicia polo mundo adiante e que despois deixou abandonado un pouquiño o mundo da canción para ser unha estrela da televisión e daqui da televisión de Galicia. Recordadísima Ana Quiro. E con Ana Quiro levas ese maravilloso premio. Mari, enhorabuá, pero facemos reconto. Facemos reconto total, porque non podemos esquecer que estamos xogando para ir á final da Gileira. E así quedou a cousa. A Comisión de Festas de Árbol de Vilalba, aínda que non supón puntos nesta proba, ten 18 puntos. A Comisión de Festas de Oroso da Caniza tamén quedou a cero, non mentireiro verdadeiro, pero tiña 12 e con 12 queda, 12 puntazos. Comisión de Festas de Santa Eufemia de Arteixo suma 5 máis e son 22 neste caso. E a Comisión de Festas de Lores, Meaño, suma tamén 5, fai un total de 26 puntos. Así que, as comisións que pasan a final da Gileira son a Comisión de Festas de Arteixo e a Comisión de Festas de Lores. Vémonos na final da Gileira. Enhoraboa, esperad un momento. Non marchedes, David, bueno, Fran Cañotas ni se chocorra a marchar. Yo pensé que se remata. Pero David e Marcos, non marchedes, que ainda temos que xogar con vos. Vale. Non vos digo moito, pero ímolo pasar ben. Bueno, pues ben. Ímolo pasar ben. E seguro que tamén o pasades ben esta Comisión de Festas facendo unha rifa ou algo ben bonito con este estupendísimo premio que vai para Lores, este premio de Luís Feijóo Xoias. Enhoraboa.